Abelino Pazos é o novo alcalde popular de Castelo de Miño, logo da aprobación esta mañá da moción de censura. Espazo Común critica que o goberno local do Carballiño difunda as bases das asudas antes da súa presentación oficial. O FETEGA anuncia novos cursos da 31ª edición. Ola, que tal? Moi boa noite. Ah, repasamos os datos dos casos activos de coronavirus. Galicia suma 70 casos máis nas últimas 24 horas, ata os 740. Lidera esta suma a área da Coruña con 406 casos activos de COVID-19. Na área sanitaria de Ourense, hoxe hai 49 casos activos. Ademais, hai 4 ingresados e 45 en seguimiento domiciliario. Ningún paciente está na unidade de cuidados intensivos. Os brotes activos no Carballiño e en avión seguen estables. Lembramos que en avión detectouse un brote tras dar positivo unha muller e confirmarse que tiñan coronavirus dos dos ex contactos. E no Carballiño foi un turista procedente da República Dominicana que deu positivo tras facerse a prova PCR preventiva. O día seguinte, confirmouse o contase de dúas mulleres que compartían vivenda con él. Abelino Pazos é o novo alcalde popular logo de aprobarse na sesión desta mañá a moción de censura. A sesión na que se celebraba a moción de censura, o no novo de Castelo de Miño rematou cunha sesión bastante tensa por parte dos manifestantes que estaban na porta do Salón de Plenos. Todos eles representantes e veciños eh, afins ao Bloque Nacionalista Galego, que mostraban a súa repulsa ante esta moción e daban o seu apoio ao anterior alcalde Esteban Suárez. A partir de agora, Abelino Pazos lidera o concello de Castelo de Miño a partir eh, das propostas do Partido Popular, conseguindo cinco votos a favor e catro votos en contra da corporación. ¡Ora! ¡Ora! Es así, con esa tensión, desenvolverse todo pleno. no que o anterior alcalde do Bloque Nacionalista Galego, Esteban Suárez, na súa intervención, dixo que o que hoxe pasou no pleno foi ilegal durante máis de dez anos e a siña volverá porque no pasado mes de suño a Comisión Antitransfugismo reuniuse para modificar a lei. Asegura que Abelino Pazos está manipulando a poboación e vendendo fume cando non foi quen de facer ningunha proposta durante todo o mandato. Rematou dando as grazas aos veciños e votantes e adiantando que no 2013 volverán con máis forza. Dentro de algúns anos, o que vai pasar hoxe aquí en Castelló de Niño será ilegal. Porque xa o foi durante os últimos dez anos, cando así acordaron no Congreso todos os partidos políticos estatais, incluído o que presenta a moción de censura e incluído tamén o meu. Modificaron a lei para evitar isto, e durante os últimos dez anos así foi. O que vai pasar hoxe aquí foi ilegal. E sabemos que a xiña non volverá a estar permitido facer algo así, porque no pasado mes de xullo xa se volveu reunir de novo a Comisión Ante Transfugismo para modificar a lei e impedir que isto pase de novo. Agardo de corazón poder chegar a velo, ainda que nesta ocasión, hoxe, nos próximos tres anos, o teñan que padecer os veciños de Castelo de Miño. O transfugismo será ilegal, porque é un fraude, falseo o resultado lexítimo das eleccións para o ben, neste caso, dun partido político, o PP é para a figura de Xosé Manuel Baltar. E podo citar a sentencia do Tribunal Constitucional 32 barra de 1985, onde se recolle que a práctica do transfugismo ten como efecto o fomento da corrupción e a perda da credibilidade política. Quero dar as gracias a todos os compañeros e concelleiros do BNG, aos que traballando desde a oposición dende 1995 conseguiron que o BNG gobernase en 2007. Moitas gracias aos anteriores equipos de goberno do BNG de Castrelo de Miño, ao alcalde, a todos os concelleiros e, por suposto, ás miñas compañeiras deste mandato, Sonia Rita. Vecinhos e veciñas de Castrelo de Miño, hoxe aquí deixarei de ser o voso alcalde. Agradezo vos o voso apoio, o voso voto, a vosa implicación nas campañas electorais e o voso traballo durante este último ano de goberno. Hoxe marcharemos pero lembradio ben, no 2023, de novo, coa vosa axuda e coa vosso apoio, voltaremos. Venegá, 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 e sempre venegá. A portavoz socialista Catalina González dixo sentir vergoña polo cambio de chaqueta dos seus concelleiros. No, no que o seu voceiro leva máis dun ano xogando a ser alcalde vendendo fumo constantemente, unha persoa que non coñece eh, o Concello, nin moitos veciños o coñecen a él, porque non vive aquí, vive en Toén, eh, que quere ser alcalde a toda costa e fai o que faga falta para logralo. Será, el sabrá, si por ego personal ou por ampliar currículum. Eh, dous transfugas, eh, que habría que explicarle primeiro o que supón representar unhas siglas, que non só é... Eh, eh, representar, o sea, o partido concluiu nas listas electorales, senón o que os veciños votaron e decidiron eh esos veciños que decidiron coller a papeleta socialista. E todos eles apelando ao mesmo, a que a Cofam polo ben dos veciños, cando todos sabemos que os primeiros pactan con quen faga falta e os segundos son os que se coñecen como cambia chaquetas. e que únicamente pervirten a democracia e denostan de e desprestixan a política e os políticos. Creo, creo que todos debemos de asumir as nosas responsabilidades, empezando eh, por nós, o Grupo Socialista, bueno. eh, e por eu mesma. Eh, comprometémonos no sucesivo elaborar unhas listas donde haxa personas moito máis cualificadas, donde haxa personas moito máis responsables e, sobre todo, dignas. Ainda que no caso de Jaime, militante de toda a vida, ele e o seu pai, a verdad era difícil de imaginar. Pero bueno, a vida, pois, dá que estas sorpresas decepcionantes. Eh, únicamente o que sinto por vos é vergoña. Con cinco votos a favor e catro en contra, aprobouse a moción de censura pola que se nomea alcalde o popular Abelino Pazos, que dixo sentirse orgulloso de gobernar o seu povo a pesar de chegar a través dunha moción de censura, pero agradeceu os dous ex-concelleiros socialistas o seu apoio Para facelo e poder traballar por Castrelo de Miño. Me posinto moi orgulloso de representar o meu concello o ser o, o primeiro alcalde que acaba de chegar nunha moción de censura non é orgullo, porque a, a, a moción de censura non é máis oportuno ni nos gusta a nadie, pero tiñamos que tomar esta decisión. Polo ben de Castrelo de Miño, das súas vicinhas e vicinhos. Eh, ben vistes, puides trever o que foi a democracia aquí, que me trataron de chamar a orden tres veces para expulsarme do pleno, pero a partir de hoxe vamos a olvidar a todo eso, vamos a atender a Mau, a poñernos a dialogar e a traballar polas veciñas e veciños de Castelo de Miño que son moi importantes realmente. A deputada popular na Deputación de Ourense e a alcaldesa de Boborás, Patricia Torres, apoiou o novo alcalde do que confía que porá en práctica moitos proxectos vos para Castrelo. Bueno, eu creo que Abelino vai facer realmente ben, é unha persona con moi gran capacidade responsable que está por traballar, el que era este concello e sei que o vai a facer de maravilla. Entón, eh, a, neste caso, é un acto democrático, porque a lei así o ampara, ele estima un ano agardando a que o goberno eh, fixese algo, non fixo nada, tivo a oportunidade, grazas a estas dúas persoas que deixaron o PSOE, de poder facer un cambio alternativo a este goberno, eh, Eu penso que vai ser un, un gran alcalde, de verdad, confío en que vai ser un gran alcalde porque o coñezo e sei de todos os proxectos que ten en na súa cabeza e que xa ten en marcha incluso antes xa na oposición para levar a cabo neste Concello. Diego Fernández, deputado provincial na Deputación de Ourense, condenou o sucedido cos dous exconcelleiros socialistas. Bueno, a verdade é que hoxe é un día triste para Castrelo, é un día triste para Ourense e para Galicia. Consúmase unha das tantas falcatruadas que estaba a facer o Partido Popular nos últimos anos un fraude a democracia e, dende logo, pois, eh, algo que nunca debía haber pasado. Xe un día triste ver como un goberno de progreso se, se ven abaixo por dúas persoas, dous tránfugas que se pasan ao Partido Popular nestas condicións. A verdade é que desexamos que non volva a pasar, pero, dende logo, o condenamos e eh, xixiremos, pois, tamén, que, que se, no caso que poda haber algún tipo de responsabilidade, pois que, que se depure. Tamén, tamén agardamos que os veciños teñen en conta este tipo de, de actitudes eh, do Partido Popular nesta provincia a hora de, de votar nas próximas eleccións. Desexamos o mellor, como non, a todos os veciños nestes anos que quedan de goberno, pero tamén pois que a democracia ten que imperar eh, e o respeto ás normas e eh, o voto da xente. Tamén entre os asistentes acudíano a Presas, a deputada nacionalista de Ourense no Parlamento Galego que cualificou o sucedido no pleno de atentado antidemocrático. pois pues eu creo que acabamos de vivir un atentado antidemocrático, porque a veciñanza de castrelo de Miño falou nas eleccións de 2019 e falou tamén posteriormente o que demandou foi un goberno progresista liderado por unha alcaldía nacionalista. Polo tanto, é lamentable que transfugas do Partido Socialista e que eh, caciques do Partido Popular teñan auspiciado esta moción de censura. Desde logo estaremos desde o minuto un combatendo a, a P de Rúa e tamén cun intenso traballo institucional para que a veciñanza de Castrelo non teña que vivir agresións da man deste goberno de corrupción corruptos e para que dentro de tres anos pois, poida restaurarse un clima democrático de traballo e de colectividade coa veciñanza. Espazo Común critica que o goberno local do Carballiño difunda as bases reguladoras das asudas a PMS autónomos antes da súa publicación oficial no boletín. A formación de Espazo Común anuncia a través das súas redes sociais que acaba de saber que membros do Goberno do Concello do Carballiño están difundindo as bases das asudas para PMS Autónomos vía WhatsApp a persoas afins e de determinados sectores antes da súa publicación no boletín oficial da provincia de Ourense e que, polo tanto, de que sean oficiais. Segundo este grupo, aseguran que se trata dun manexo interesado de información privilexiada absolutamente impresentable e ilegal. O portavoz da formación, Adolfo Nogueira, recalca os problemas que hai co secretario provincial socialista Rafael Villarino que denunciou feitos similares sucedidos na Deputación de Ourense. Estas bases aínda non se fixeron públicas. No pleno do mes de suyo, o goberno local presentaba o prego que regula o reparto destas asudas a corporación, pero finalmente tivo que sacarse da orde do día, xa que eh, si eran aprobadas en sesión plenaria, os trámites burocráticos retrasarían o cobro as PEMES autónomos. Deste xeito, decidiuse que serían aprobadas en Xunta de Goberno para asilizar o proceso, pero aínda non se publicaron no boletín. Foi no pasado pleno do día 12 de maio, cando a totalidade da corporación aprobou as partidas destinadas ás as asudas para paliar os efectos da crise do coronavirus, que supera o millón coma 900 mil euros. O Concello de Carballeda de Avia redistribúe as funcións en Sanidade e Educación. A través dunha resolución da Alcaldía do pasado 6 de agosto, acordouse modificar a delegación de atribucións da Concelleira Mónica Córdoba Fernández, que atado agora dirixía e xestionaba os servizos correspondentes ás áreas de educación e sanidade. A partir de agora, a súa delegación comprenderá únicamente os servizos da área de educación. Sanidade será xestionada polo propio alcalde do municipio, Luís Milia. Rivada publica una nova revista de promoción e difusión turística. Vais o título Rivadavia Chea de Vida, a Concellería de No Turismo do Concello de Rivadavia ven de sacar unha nova publicación que xunta información coa promoción turística de Rivadavia e tamén da comarca do Ribeiro. O tema paisaxístico natural gana peso nesta nova revista debido a maior demanda de turistas e visitantes polos espazos naturais, os ríos, as termas como as de Presigueiro, praias fluviais, paseos e sendas. Tamén invitan a visitar monumentos emblemáticos como a Castelo, as igresas románicas, os mosteiros, museos e aldeas con encanto. Xunto coa oferta natural e patrimonial, Rivadavia aposta polo no turismo na comarca do Ribeiro, destacando o apartado do camiño do Viño, unha ruta que tenta dar a coñecer o patrimonio cultural da comarca baseada no Viño e a súa ligazón con Compostela. A distribución desta revista levarase a cabo nun primeiro momento na Oficina Municipal de Turismo de Rivadavia e comezarase a distribuir posteriormente nos establecementos turísticos da provincia de Ourense e Pontevedra. E vistas as previsións de choivas para esta tarde, suspéndese a proxección dos dous documentais do Instituto Chamosola más na Insula dos Poetas. Tan pronto tiñan outra data para facer esta proxección, comunicaránla. Lembramos que o Instituto Chamosola organizaba unha proxección na Insula dos Poetas coa colaboración de Infersonic, Cineclub Carballiño e o Concello, na que se proxectarían dous dous traballos audiovisuais realizados recentemente polos alumnos e profesores do centro. Despois da súa estreia na Veracruz, poderíamos ver outro pase do documental o andar da pedra que foi realizada entre os anos 2017 e 2020. Ademais, iríase proxectar Sons no Camiño, unha curta de 14 minutos sobre os povos semiabandonados do Val do Barón e o Camiño dos Arreiros, película que obtivo diferentes premios en certames e que foi proxectada en diferentes países. a que aínda está asendada é a presección da película Joker, que por fin o ciclo de cine na rúa no carballiño para estes sobes. Coa película Joker, un dos filmes máis laudeados do último ano, pechase este sobes 13 de agosto na Praza Mayor o ciclo de cine na Rúa no que se proxectaron catro películas. A sesión será as de 30 con entrada de balde ata completar a foro e guardando todas as medidas de separación e prevención polo COVID-19. Así, será obrigatorio levar mascarilla e lavar as mans con sel hidroalcohólico. A apertura do recinto acotado será as de C cuarto. Este ciclo de cine conta co patrocinio da Deputación Provincial de Ourense en marcas en a Sociviga 2020 que non se puderon desenvolver con normalidade por causa da pandemia. Solo una cosita. Sí. Cuando salga puedes presentarme como Joker. Ofetega o Festival de Teatro Galego anuncia nuevos cursos para su 31 primera edición. ABC da Impro para actrices e actores será obra doiro que terá lugar os días 22 e 23 de agosto, sábado e domingo, para 18 persoas e cunha matrícula de 50 euros. A inscripción está aberta ata o 20 de agosto ás 3 da tarde. O curso será impartido de forma virtual por Antón Coucheiro na sala virtual do FETEGA cunha duración de 12 horas. Este curso está orientado para actrices e actores que queiran experimentar coa técnica da improvisación na que se exercitan as habilidades de interpretación, dramatúrxia e dirección simultáneamente sobre o escenario. Obradoiro poderase complementar nos seguintes días co Obradoiro de Long Form Impro e Impro Online, este último de balde, para quen asista os dous obradores anteriores. Óscar Paniagua, alumno do Conservatorio de Música do Carballiño, foi o mellor posicionado para o acceso aos estudos superiores de piano. Óscar Paniagua González acadou un merecido primeiro posto a nivel Galicia para acceso aos estudos superiores de piano. O músico e profesor do Conservatorio Alfonso Medela quiso felicitar o traballo deste alumno e poñer en valor o labor que se fai día a día no Conservatorio que, a pesar das súas carencias, consegue sacar o mellor dos seus alumnos, entre eles destaca Medela a Cristian Casas licenciado en Piano e Dirección ou a Sander Ulloa que está rematando os estudos superiores de Jazz e que no seu día quedou tamén de primeiro no acceso aos estudos superiores de Jazz, así como mestre e coñecido Daniel Pereira González Hoxe na Acotío estará con nosco José Luis Obrado. No espazo de entrevistas de María Muleiro a Cotió, hoxe contamos coa presenza de José Luis Obrado, o presidente e historiador do Centro de Estudios Chamoso Lamas. Neste espazo falarán, entre outros temas, da nova apertura da exposición no auditorio municipal Manuel María e tamén da última publicación que fixeron vinculada ao Museo do Viño do Ribeiro, un libro que amosa as riquezas patrimoniais da Ribeira do Río Miño. Efectivamente, é, un, bueno, é un, un libro que recolle bueno, pues unha, unha serie de, eh, de de construccións, digamos, eh, singulares que existen no Ribeiro, que son adegas e granxas eh, históricas, basicamente desde o do século XII hasta o século XVI, XVII, sí, a principios do XVII, bueno, é unha primeira, digamos, a primeira entrega, si sí, é unha obra que empezou, empecé eu, personalmente, non hai, hai uns 20 anos, empecéi na ca, bueno, destas cousas que faz así, medio de broma, empecé hai 20 anos, como a miña mullera con meus fillos, eran ainda pequenos os meus fillos, e, bueno, destas excursións que facías por aí pa, para os domingos, e, bueno, vi unha serie de elementos que me chamaron a atención, e empecé pouco a pouco con eso, e logo incorporei a, Jorge, a, a Juanjo e a Diego no equipo, e estuvemos aí traballando estes últimos cinco anos nese tema para poderlo quitar ahora. Eh, bueno, como te digo, é a primeira, a primeira entrega do, do, de, de tipo de, de que pretendemos, sobre todo, eh, por en valor o que foi o Ribeiro, as posibilidades que ofrece incluso ese patrimonio de cara non só ao de turismo, sino tamén incluso ao empresarial. E, bueno, eu entendo que é unha, bueno, unha cuestión que estaría estaba aí descuidada e que é merecente de atención, como, bueno, como se viu outro día, pola cantidade de xente que, que, está, que, bueno, que se pregunta que está interesada no, no tema. Non? Este venres teremos exhibición de patinaxe do Club AED na pista rosa do Carballiño. Será ás 8 da tarde e con todas as medidas de seguridade e aforo limitado na bancada. O Club ADE do Carballiño recupera a súa tradicional exhibición do mes de agosto que dun xeito habitual coincidía coa semana da Festa do Pulpo. Nesta ocasión será o Vindeiro venres 14, a partir das 8 da tarde na pista rosa. Será unha exhibición que ten como obxetivo amosar as distintas disciplinas da patinaxe que reúne o Club ADE na súa estrutura, patinaxe artística individual, grupo de show e patinas en línea na doble vertente da velocidade e o freestyle. Ademais, a actividade contará cun DJ para amenizar a cita. O evento farase con todas as medidas de seguridade preceptivas e atendendo os protocolos vicentes. Nese senso, as entradas ás bancadas do recinto será limitada, respetando a distancia social e haberá unha única entrada e saída. O evento farase dun seito escalonado para que non haxa ningún tipo de aglomeración. Maña mércores continuaremos con no Carballiño, excepto pola tarde, onde os ceos despexarán drástica baixada de temperatura dos 32 que tivemos hoxe os 23 de máxima que teremos maña. Baixada tamén nas mínimas ata os 11 graus. Rivadavia tamén continuará cun mércores marcado polas precipitacións. A partir das 6 da tarde teremos unha tarde máis solleira. Temperaturas máximas que baixarán ata os 26 graus e mínimas que estarán rondando os 14 graus de temperatura. E con estas choivas tan desesadas, despois deste verán tan seco e caloroso, rematamos este informativo. Como lles decíamos hai uns minutinhos, agora lles deixamos co programa de entrevistas de María Muleiro a Cotío, que neste en caso entrevista o presidente do Centro de Estudos Chamoso Lamas, Xose Luis Sobrado. Que pasen unha moi boa noite.